Definamos agora os verbos. Estes defínense dende distintos puntos de vista: sintaxe, morfoloxía, semántica ou incluso fonéticamente. Dende o punto de vista sintáctico, o verbo desempeña a función de predicado, é a palabra máis importante da oración. Sin el non hai oración, habería unha frase ou simplemente unha palabra. E en esa función de predicado non debe ir nin o suxeito nin os complementos, só el. Tipos de verbos dende o punto de vista sintáctico e semántico. Temos os verbos transitivos, que son verbos que piden complemento directo, e os intransitivos non piden complemento directo. Por exemplo, comer sería transitivo como queixo, e un intransitivo sería, por exemplo, un verbo de movimento, vir. Despois temos os copulativos e os predicativos. Os copulativos son aqueles que funcionan como un nexo, como unha partícula de unión entre un suxeito e un atributo. E son os verbos ser, estar, parecer, semellar ou chegar a ser, ou sinónimos. Os predicativos son os demais. Logo temos os impersoais e os persoais. Os impersoais son aqueles que non teñen suxeito. Por exemplo, os verbos que teñen que ver coa meteoroloxía. Definamos agora o verbo dende o punto de vista morfolóxico e incluso dende o punto de vista fonético. Dende o punto de vista morfolóxico temos verbos pronominais, que son aqueles que se construen morfolóxicamente con pronomes. O pronome aí non ten función sintáctica, é un formante léxico, e eses verbos poden ser recíprocos ou reflexivos. Recíproco, que significa? Un suxeito fai acción e ese suxeito é o que recibe acción. Recíproco, varios suxeitos fan acción e entre eles tamén reciben esa acción que eles mesmos fan. Logo temos os verbos defectivos, que son aqueles verbos onde falta algunha persoa. Por exemplo, o verbo abolir. Fixadevos agora no verbo abolir que estades vendo en pantalla. No presente de indicativo só ten P4 e P5, carece das demais persoas. No presente subxuntivo carece de todas as persoas e no imperativo non ten a P2. Por iso é un verbo defectivo. Os regulares, morfolóxicamente, son aqueles que só teñen unha raíz, fronte aos irregulares, que morfolóxicamente son aqueles que teñen varias raíces. Unha para empezar xa no infinitivo, outra para o presente, outra para o pretérito, pero incluso poden ter máis raíces. E por último estarían os semirregulares. Aquí hai varios tipos, e hai un tipo de verbos semirregulares que nos interesan dende o punto de vista fonético porque van abrindo a súa vogal radical e, por tanto, pasando de vogal pechada a vogal aberta. Dixemos que había verbos regulares, que son os que teñen unha raíz, irregulares, que teñen varias raíces, e a medio camiño están os semirregulares. Dentro dos semirregulares temos distintos grupos. No seguinte tutorial veremos os que teñen alternancia vocálica. Adiantamos que son verbos que van mudando a súa vogal radical, pasando esta de pechada a aberta en determinados tempos e persoas. Despois temos un grupo de verbos que rematan en aer, oer, air, oír. E estes que lles pasa? Pois que no copretérito, na P4 e na P5, levan un i con dieres, indicando que ese i con diérese forma a sílaba el só. E aparte, levan un i en todo o presente de subxuntivo. Por exemplo, moer, temos no copretérito P4 e P5, nós moiamos, na P5, vós moiades. E un i en todo o presente subxuntivo, moia, moias, moia, moiamos, moiades, moian. Moi similares a estes están os verbos que rematan en uir. Estes, que é o que lles pasa? Como este grupo, levan na P4 e na P5 do copretérito un i con diérese, pero non aparece ese i en todo o presente subxuntivo como lle pasaba a estes. Entón, aí teríamos construir, onde aparece o i con diérese na P4 e P5 do copretérito, pero non aparece i no presente subxuntivo, que é eu construa, non eu construya, vale? Despois temos outro grupo de verbos onde hai unha fusión entre a vogal radical e a vogal temática, que son crer, ler e rir. Fixadevos nesas P2 e P3 do presente onde se ve isto: crees, cree, le, les, ri, ris. Estades vendo a segmentación do verbo crer e do verbo rir. Fixadevos, por exemplo,
no presente de indicativo e no de subxuntivo ou na P5 do imperativo. Cando ti colles o infinitivo de crer e lle sacas a raíz dis CR, que é o que esperarías no presente, igual que o que fas con rir, que ao sacarlle ir quedaría como raíz R. Pero, non obstante, a raíz non é CR e R, é CRE, no caso de crer, e RI, no caso de rir. É dicir, esa vogal, que podería parecer unha vogal temática, aparece fusionada coa vogal radical, aparecendo dentro da raíz. Moi curioso isto. E por último, temos un grupiño de verbos que presentan unha raíz distinta na primeira persoa do presente de indicativo en todo o presente subxuntivo. E aquí temos verbos, por exemplo, como valer. Eu vallo con raíz val, con L dobre, pero despois no resto do presente só aparece un L, ti vales, el vale, etc. E no presente subxuntivo aparece a mesma raíz que aparecía na P1 do presente indicativo, con L dobre.